boas tardes a todos e a todas. Nesta ocasión atopámonos con Francisco Javier Pousa, Concelleiro de Deportes de Ribadavia, e Luís Gulín Iglesias, Concelleiro de Ribadavia. Moi boas tardes. Boas tardes. Boas tardes. Bueno, primeiramente, dende a Federación Galega de Karate, gustaríanos agradecer a súa presenza hoxe neste campeonato. A nós agradecervos a vos por pensar en Ribadavia, por organizar un día espectacular como estamos vivindo hoxe aquí no pabellón do Concello de Ribadavia, con este ambientazo, esta cantidad de rapaces. Solo agradecervos a boa organización que ten este gran evento. Sí, tamén unha delicia ver tanto neno, tanto nena aquí practicando karate, digamos, un deporte que é, digamos, útil para as súas vidas posteriores. Moitísimas grazas, Javier, moitísimas grazas, Luís. O prazer enoso de estar aquí unha vez máis en Ribadavia, xa é a cuarta liga que realizamos aquí. Bueno, gustaríanos saber que opinión lle merece o desenvolvemento deste campeonato. Eu antes vivío desde fora, agora que estou no Concello, pois veso o que falamos, a organización, o que deixa no pobo, hoteles cheos, restaurantes cheos, ambiente pola calle, pa nós é todo un 10. Non sei que opina o meu compañeiro. Sí, no meu caso, eu sou tamén moitos anos un practicante dun arte marcial, Aikido, entonces para mí non é nada novedoso pero sí, digamos, hai que destacar aquí a presencia, como dixen ao principio, de tanta xente que ven a Ribadavia e que tamén favorece a Ribadavia e a través do karate se tamén a conocer a Ribadavia, o Ribeiro, que digamos unhas zonas máis importantes que temos aquí na comarca e sobre todo destacar que Ribadavia tamén aposta polo deporte base, sea o karate, sea o balonmán, sea o baloncesto e sea tamén outras actividades que temos como atletismo. Entón, eso é favorecedor e digamos é unha sinal que o deporte está vivo aquí en Ribadavia. Sen ninguna dúbida. Da mesma forma, temos o claro exemplo dos dous clubs de karate cos que conta Ribadavia, como pode ser o Mizukami e o Kaizen. Que nos poderían contar un pouquiño sobre estes dous clubs de karate? Están traballando os dous moi ben na base, teño visto redes sociais, comentarios na calle, que participan en moitas ligas, tanto un club como outro, e, bueno, ao final, todo o que sea ter rapaces en un deporte como o karate tan disciplinado, tan educativo, por así decirlo, pois solo agradecerlle aos dous clubes que sigan loitando pola xuventude de Ribadavia, nada máis. Sí, por suposto, os dous clubes pois son, digamos, merecedores do respeto e do cariño de Ribadavia, porque están, digamos, fomentando unhos diales e unhos valores aquí entre a mocidade de Ribadavia, e tamén destacar que Mizukami Karate co Sensei Juan pois foi o pioneiro de implantalo aquí, e despois Kaizen, destacar que é un emigrante retornado de Venezuela que practicou moitos anos ali o karate, pois está tamén apostando por Ribadavia, que podía perfectamente levar o karate a outra cidade, a outra vila, e digamos merecedorio que hai aquí xente que aposte por o karate e por difundir os valores dos artes marciales. Dende logo, forman un papel fundamental na nosa federación, a súa participación. Bueno, ademais do karate, xa sabemos que Ribadavia é moi activa no tema do deporte, na actividade física, así que nos gustaría saber que nos poderían contar sobre os demais deportes do seu concello. Por un número de fichas, os dous deportes son fútbol e balonmán aquí en Ribadavia. En balonmán está a nivel nacional, e fútbol están levando unha canteira excepcional tamén, de 100 e pico rapaces, igual que balonmán. E depois está baloncesto, con dous rapaces que están levando o tema de baloncesto, están levando genial, están tamén tendo unha pequena escola, o mesmo que fútbol sala e un club de ciclismo que hai aquí tamén. Sí, sen esquecer tamén o deporte base que temos aquí de mantenimento para a población, a xente maior, mulleres, etc., que está aquí participando para mantenerse unha condición física aceptable, saudable, que así, como dice moita xente, máis invirtes no deporte, menos hai que gastar en medicinas, menos visitas ao médico. E iso, digamos, o máis importante tamén de invertir, apostar tamén polo deporte aquí en Ribadavia. Totalmente de acordo, ao final todos os niveis deportivos son igual de importantes. Bueno, este tipo de campeonatos, non? Como pode ser esta Liga Galega, aposta polo karate de base, pola participación. Vostedes que opinan sobre este tipo de campeonatos? Home, eu aquí de verdad que me sorprendeu a organización que hai, son rapaces de unha edad moi pequena que na túa casa non paran quietos, imagínate aquí con
con 500 rapaces que hai hoxe. Están todos aí, compiten a hora que lle pertenece, unha educación, un respeto. Isto é algo maravilloso, a verdade. Eu non sabía que nivel realmente podía chegar, como decía Luis, que el sí, pero eu non me podía ver aquí a rapaces todos na súa forma, co seu coach, facendo caso. Isto, a verdade, que unha maravilla, encantoume, a verdade que me encantou. Sí, digamos, como antigo practicante de Aikido sé que o máis importante non é competir, senón o máis importante é participar, é facer compañerismo, aprender aos outros, aprender, perder e gañar, é convivir e respetar, porque eso tamén son valores que ti inculcas na teu mismo, digamos, no medio do ano, aunque despois deixas de practicar o karate, quedache esa semente dentro de ti, digamos, moi útil na tua vida personal, sea nos estudios, sea en evitar conflictos, sea en como enfrontarte a situacións, e iso, digamos, a semente que se expande hoxe aquí é, digamos, o máis importante que podemos dar a estes rapaces que participan aquí. Sen ninguna dúbida, hoxe estes nenos non se están formando solamente como deportistas, senón como persoas. Estos son valores que van a levar a todos os ámbitos da súa vida. Bueno, esta é unha das cousas máis importantes, non? Que ten o deporte a todos os niveis. A todos os niveis, en educación e en respeto, pero eu creo que máis nas artes marciales son máis, un pouquinho máis constante en eso, non é máis respetuosos con todo o mundo. Nas artes marciais, ahora non sei nos outros deportes xa non. Sí, digamos, eu que practiquei moitos anos, pois eu aprendi os valores do respeto, da distancia armónica entre as persoas, aprendí tamén, digamos, evitar conflictos, porque moita xente, hombre, tires cinturón marrón, non sei canto, se se enfrenta, se veo ese conflicto, non me enfrento a él, sigo o meu camiño, porque vou enfrentarme a esa persoa, por qué? Entonces, digamos, os valores que se inculca aquí tamén, que o karate non é, digamos, para atacar ou resolver o conflicto a bofetadas, digamos, en términos populares, senón é evitar ese conflicto. Ti sabes o poder que tes, digamos, de facer dano a unha persona. Hai que reconocer que as artes marciales tenen ese origen. Pero, digamos, que teñas esa formación, que ti sabes o que podes facer, e evitas o conflicto, intentas solucionarlo, dalle unha oportunidade á mediación. Entón, é o importante. Totalmente de acordo. Moitísimas grazas por esta reflexión, Luis. Moitísimas grazas, Javier. Gracias a vos, a organización, a federación, os dos os clubes de aquí de Ribadavia, tanto Juan como seu fillo Noel, que o fan de maravilla, e Juan e Noel, e outro o outro clube, como era? O Mizukami ou Kaizen? Kaizen. Perdón, es que non me salía el nombre de Kaizen, perdóname. E muchas gracias porque hoy aquí en Ribadavia, si hay 550 participantes, se multiplica por 3 con la afluencia de padres, amigos, y eso para Ribadavia es una maravilla. Muchas gracias. Moitas grazas a vos, o prazer é noso. Dende a Federación agradecemos vos a vosa dedicación co Concello de Ribadavia, o voso espectacular traballo neste Concello. Bueno, esperamos volver a encontrarnos aquí no próximo ano, noutra Liga Galega. Loitaremos para eso, tenlo por seguro. Moitas gracias e sempre a vosa disposición. Pois moitísimas grazas pola entrevista e ata a próxima. Muchas gracias. Moitas gracias.